bos días dende a calurosa Amán, capital de Xordania, país no que nos imos a pasar a próxima semana. Ti, se queres, vas vir con nós. Hoxe imos pasar todo o día aquí, onde aterramos esta madrugada, dedicamos a mañá a descansar un pouquiño e repoñer enerxías que comezaba a facer falta, e agora dispoñémonos a visitar un pouquiño o que ten esta cidade. Actualmente atopámonos na Ciudadela, que está chea de ruínas e tamén temos unha panorámica de toda a cidade. Imos comezar a explorar este país. Xa rematamos a nosa visita pola Cidadela de Amán e agora baixamos dando un paseo polas rúas ata este fantástico e ben conservado Teatro Romano. Unha das dúas cousas que podes visitar coa túa Jordan Pass. Nos a verdade é que quixemos facer todo neste primeiro día porque de mañá xa imos viaxar ata Vadi Musa para visitar Petra no noso terceiro día e a verdade é que temos moitísimas ganas de coñecer todo o que nos ten que ofrecer Xordania. Ahora estamos en Vadi Musa. Este lugar é unha vila que está prácticamente na porta de Petra. Ese é o lugar que imos visitar mañá a primeira hora da mañá. Imos intentar estar na porta ás 6 da mañá para non perdernos ningún detalle, poder sacar un montón de fotos e, sobre todo, non coincidir con demasiada xente ao principio para non ter problemas, para sacar fotos, gravar vídeos e poder facer todo con tranquilidade. Agora estamos listos xa para descansar. Así que vémonos mañá en Petra. Bos días dende Petra. Aínda que posiblemente non é o que te imaginas, non pasamos de onte a hoxe, estamos xa en pasado mañá. Explícome. Onte xa visitamos Petra e ides poder ver imaxes sobre o día que pasamos, pero non ides poder escoitar nada por problemas técnicos. Pero sobre todo o recorrido de Petra faremos un vídeo específico que poderás ver próximamente. Polo de pronto, hoxe estamos no día seguinte, dispoñémonos a recorrer Petra outra vez, con outras rutas de senderismo, onde fixemos dúas, hoxe imos a ver que damos a facer. Estamos agora mesmo diante do Tesouro, como a xoia máis grande de Petra, despois de recorrer o precioso SIC, que é o desfiladero que hai que percorrer para chegar ata aquí. Todo moi máxico. Así que dispoñémonos a recorrer esta ruta e ti ves con nós. Con estas vistas a un lado e tumbas nabateas na pedra a outro, estamos a punto de comezar o noso primeiro trail do día, aínda que xa camiñamos como máis dun quilómetro para chegar ata aquí. É o Alcubta Trail, así que imos aló. Acabamos de realizar esta ruta despois de moita subida e moita baixada e chegamos ao punto no que se supón que hai as mellores vistas do Tesouro, que é aquí arriba. Só que ao chegar o que nos atopamos é isto. Despois de pagar unha entrada, este punto, este enclave tan importante do Patrimonio Mundial da UNESCO, o que ten é un bar privado no que hai que consumir unha bebida se queres ter as vistas. Afortunadamente hai moitas moi boas vistas polo camiño tamén, así que vamos a deixar uns planos agora sobre iso. Pola ruta verde e sen pagar os 2 dinares que custa o ten as vistas, esta é a máxima vista que collemos do Tesouro, con esta alambrada máis ben pouco cuidada. E outras cousas que nos gustaría comentar sobre o que se consume aquí é que obviamente non o traen as persoas nin chegan as furgonetas. Son burros e cabalos que nos encargan de traer todo isto hasta aquí. Sobre isto, tanto a explotación animal como tamén a explotación infantil que hai en Petra, imos entrar en máis detalle no outro vídeo que imos facer. Porque creemos que Petra é impresionante, precioso, pero hai dúas caras de todo. Estamos no que vai ser o noso probablemente último trail por Petra e estamos emocionados porque é un que non é tan coñecido como todos os que aparecen no mapa. Este concretamente sí que está no mapa, pero está un pouquiño máis atrás do Tesouro, está indicado como azul, é o trail Almadra, en teoría lévache a unha zona na cal hai unha vista do Tesouro moi especial. Que pasa? Polo de agora non nos cruzamos con ninguén, prácticamente non está indicado, hai pedras no chan, iso sí. Custounos encontrar a entrada, pero bueno, estamos decididos a facelo. Si este último vídeo que vedes de nós é que nos perdemos, esperamos non facelo. Estamos moi preparados, temos auga, así que imos por esas vistas do Tesouro. Xa levamos un cacho camiñando e tivemos a sorte de seguir o camiño. Sí que hai algunha zona que parece como que sí que non, pero bueno, por ahora parece que imos ben, temos que baixar un pouco estes riscos cara
esta parte de deserto e parece que sigue un camiño. Imos intentar seguir por aí, a malas seguimos tendo camiño de volta, a ver se nos levan as nosas vistas esperadas e desexadas. A vista do tesouro ao mellor é algo máis figurado, porque o que é o tesouro de Petra non se chega a ver desde ningún punto desta ruta, pero paga moitísimo a pena. O sea que o tesouro ao final lévalo un pouco dentro nesta ruta. E despois de facer uns cantos quilómetros nesta ruta, por zonas un pouco máis áridas, por montañas, estando completamente sós, chegamos a un lugar no cal sabemos como conecta coutra das vías principais destas percorridos senderistas e polo tanto sabemos que temos unha saída, pero o que queríamos facer primeiro era pararnos neste lugar no cal hai un silencio moi especial. É especial porque dentro da inmensidade, do bullicio, ao final a masificación que hai en Petra, aínda tes lugares nos cales o silencio é completo, nos que te podes concentrar, poder respirar e demais. Por lo tanto, é un lugar moi bonito para finalizar co nosa parte deste vídeo en Petra, darche as gracias por seguirnos e vémonos no seguinte destino que a verdade é que aínda o temos que planificar. Si, imos un pouco día a día. Vémonos. De Petra movémonos directamente a Man, ainda que non tan directamente, porque onte tivemos unha xornada de viaxe bastante movida. Pudemos descansar, comimos moi guai, descansamos máis pola tarde e decidimos emprender para hoxe esta aventura de ir ao Mar Morto en bus local outra vez, despois un taxi e entre todos saliranos máis ou menos a uns 4 dinares xordanos en lugar dos 20 e pico que nos podería cobrar un taxi. E nada, agora estamos esperando a que se encha o bus, que parece que lle vai levar un bocachico, e que iso é algo característico aquí en Xordania. Os buses locais non arrancan cun horario determinado, senón que esperan a que se encha o bus e entón arranca. E nada, agora agardando e imos ao Mar Morto. Calvas. Estás poniendo un dedito na cámara? No. Ahora no, antes sí. Estamos no Mar Morto. Estou con camiseta porque as moscas nos están devorando. De feito, se vedes que a cámara se move, é Sergio espantándonos. Por onde empezar? Empezar por unha experiencia que non recomendamos. Non recomendamos moito, verdad que? No, polo menos facéndoa como en teoría estamos facéndonos con este presupuesto. Pero ainda con un gran presuposto, porque realmente as excursións aquí son carísimas. Unha excursión dun día dende a Manche podeche valer uns 100 euros, ou quedarte nun resort son carísimos. E o feito de flotar no mar, flotas, pero porque estás al lado, o mar flota. Non é tampouco unha cousa super exagerada ou dunha maxia especial, polo menos para nós non o foi. E o do barro, o chiste de embadurnarte en barro e demais, sí, está ben, está suave, pero sen máis. Eu creo que esa é a maneira de describilo, parecenos unha experiencia ben, pero sen máis. E agora vimos vos enseñar o noso brillante praia. Viñamos á praia que está ao lado de Aman Beach, é unha praia local, pero hai que pagar uns 15 euros para entrar. 15 euros. Cada un. Tamén tes, claro, cada un. Tamén tes acceso a duchas e demais, o cal sí que está moi ben, porque despois de bañarte no Mar Morto debes poñerte en auga doce para quitar toda a salitre, pero imos vos enseñar un pouquiño. Chan, chan, chan. Esta é a nosa maravillosa praia, isto é, pois, o emplazamento que temos. Estos son, pois, todas as moscas que nos comen continuamente. Eu creo, sinceramente, que ao vir de Galicia, ao mellor nos xogamos cun pouco de desventaxa, porque, claro, se a nos estamos ali e nos din que imos pagar 15 euros por entrar nunha praia deste tipo, vale, si, eso, frotas, Mar Morto, barro, etc. Pero claro, nos non imaginámonos en algunha praia que temos nos por ali, Costa da Morte, a Mariña e demais, pensar en que nos cobren 15 euros por disfrutar de algo que é impresionante para calquera persoa do mundo, pois claro, isto está ben, é unha experiencia que a mellor hai que vivir, pero polo coste que ten, que vamos, que hai que ir preparado. Eso é o que penso. A carteiriña chea. Sí. E as vistas están moi ben. Sí. Iso que temos do outro lado de Cisjordania.